Cegasal activa miles de despertadores cada mañá. Estamos presentes no teu día a día. Desenvolvendo actividades empresariais en varios sectores. Comprometidos coa inserción de persoas con discapacidade. Para facilitar a túa vida dun xeito responsable coa túa contorna e coa sociedade. Para ti, para nós, Cegasal. Na Asociación Pro Enfermos Mentales, APEM, somos conscientes da importancia que ten a actividade laboral como unha das grandes ferramentas da inclusión social das persoas con enfermidade mental grave. Neste contexto, xurde Emprego Social, un centro especial de emprego, sen ánimo de lucro, que ten como obxectivo realizar actividades de formación e inserción laboral de persoas con diversidade funcional ou en risco de exclusión social. Na actualidade temos máis de 60 persoas traballando en emprego social que desenvolven labores de limpeza viaria e de locais, conserxería, mantemento e acondicionamento de parques e xardíns e viveiro de plantas. O principal activo de emprego social son os nosos traballadores e traballadoras que co seu esforzo diario e dedicación permítennos ser competitivos e conseguir un nivel óptimo na calidade dos nosos servizos. Emprego Social. Capaces e profesionais. En Hornos La Mastelle todos nuestros productos son elaborados de forma tradicional, con ingredientes naturales de altísima calidad, sin aditivos ni potenciadores de sabor. Nos diferenciamos por la calidad de las materias primas utilizadas y la composición de los productos, donde la masa y su ingrediente principal son los protagonistas. En Hornos La Mastelle estamos especializados en la fabricación de empanada tradicional gallega, tarta de Santiago y bizcochos. Actualmente tenemos dos líneas de producción, una artesanal y otra automática. En ambas utilizamos materias primas de primera calidad en cuidados procesos que permiten obtener numerosas unidades de un producto totalmente artesano. En el área automatizada podemos adaptarnos para obtener varios tipos de empanadas de diferentes formas, pesos, tamaños y composiciones. Además, contamos con infraestructuras productivas que nos permiten absorber importantes incrementos de demanda. Para que el producto llegue al cliente en óptimas condiciones disponemos de 2 túneles de congelación a menos 36 grados. Y tenemos una capacidad de congelación de 1.600 kilogramos de empanada por hora. En el área artesanal elaboramos la tradicional empanada gallega con ingredientes de primera calidad. Aquí conseguimos, gracias a nuestras manos expertas, un perfecto acabado al doblar los filos y darles el rizo característico que marca la senda de los modos tradicionales. Nuestra tarta de Santiago, completamente artesana, posee la indicación geográfica protegida.
Desde la molienda de almendra Marcona hasta la decoración a mano con el azúcar glaseado, hacemos de nuestra tarta de Santiago una exquisitez que respeta el sabor de siempre. También estamos incorporando nuevas recetas a nuestra área de repostería y actualmente elaboramos deliciosos bizcochos dispuestos a conquistar. Hornos La Mastella es un centro especial de empleo sin ánimo de lucro que tiene como objetivo la creación de puestos de trabajo estables para personas con discapacidad. En nuestra tienda de A Coruña se pueden degustar todos nuestros productos de panadería y repostería, recién horneados y en un ambiente acogedor. Nuestros clientes premian nuestra dedicación y quieren más. Nosotros, felices, solo os podemos decir gracias. ¿Necesitas un recambio para tu automóvil al mejor precio? En Tramede tenemos la solución. Buenos días, no me funciona el retrovisor izquierdo. Quería saber si tenéis algún repuesto. Sí, lo tengo. Puedes venir en menos de una hora. En Tramede llevamos gestionados más de 14.000 vehículos y realizamos más de 30.000 atenciones anuales personalizadas. Contamos con más de 100.000 recambios a la venta en los que ahorrarás hasta un 90% con respecto al recambio original. Además, también contamos con recambios nuevos con gran descuento. Tramede. Formamos parte del proyecto social de Kogami. Más del 90% de la plantilla está formada por personas con discapacidad. En Grafinco sabemos o importante que é o teu proxecto e as túas ideas. Por iso, poñemos ao teu servizo 20 anos de experiencia para que poidas dedicarte en exclusiva á túa actividade, deixando nas nosas mans o deseño e a imaxe. Somos coñecedores das tendencias máis innovadoras do sector, asesorando e dando solucións adaptadas ás necesidades dos nosos clientes e dos seus proxectos. Proporcionamos atención personalizada acorde coa realidade actual, traballando coa dedicación de quen gusta do que fai. En Grafinco contamos cun equipo humano especializado en deseño e impresión. Ofrecemos ao mercado, tanto local como autonómico e nacional, unha ampla gama de produtos gráficos e de impresión sobre todo tipo de soportes. Elaboramos materiais corporativos e comerciais prestando servizo de deseño, preimpresión, impresión offset e impresión digital en pequeno e gran formato. Encadernamos e deseñamos material en soportes impresos con acabados de calidade para os artigos publicitarios da túa empresa. Ademais de profesional, Grafinco é unha empresa de economía social, comprometida co desenvolvemento sostible, económico e medioambiental. Xeramos emprego en igualdade, ofrecendo oportunidades laborais a persoas con discapacidade. Grafinco. Imprimimos valor social ás túas ideas. Pensamos en verde, plantamos o verde e coidamos do verde cun agarimo especial. En Dixardín
deseñamos natureza. Provemos servizos integrais de xardinaría e paisaxismo totalmente personalizados. Somos expertos en deseño, creación e conservación integral de espazos verdes, apostando por tendencias innovadoras como son os xardíns verticais, cubertas vegetais, hortas urbanas, estanques e piscinas naturais. Ademais, facémolo cunha labor social, xa que contribuímos á integración laboral de persoas con discapacidade. Porque ben sabemos todo o que o medio fai por nós e compre que correspondamos como merece. Dixardín, poñémoste verde. Preguntaches algunha vez que podes facer polo teu mundo? En Coregal levamos máis de 24 anos traballando na xestión de residuos en Galicia, seguindo unha filosofía de crecemento sustentable. Traballamos contigo para conseguir a máxima reducción, reutilización, reciclaxe e valorización dos residuos sólidos urbanos e industriais, para reincorporar ao ciclo de consumo o máximo de materias e minimizar o seu depósito nos vertedoiros. Co obxectivo de que entre todos formemos parte desta economía circular. A confianza que depositan en nós os nosos clientes, tanto públicos como privados, fan que a día de hoxe sexamos un referente no sector con 5 centros de tratamento e máis de 180 postos de traballo, onde case a totalidade do noso persoal son traballadores con discapacidade, pero moi capaces de facer contigo un mundo mellor. Coregal, pensando en futuro. Pois seguimos na Praza de Abastos e seguimos de feira, seguimos vendo postos da feira, tivemos a sorte de ver ahora Cegasal, e outro formato de ver un posto, vendo un vídeo, e bueno, xa vedes a importancia de unha cooperativa como Cegasal e as cousas tan interesantes que fan para a sociedade que nos amosaron neste vídeo. Bueno, pois continuamos de paseo pola feira, está o día de choiva, estamos vendo fora as naves da Praza de Abastos cos seus paraugas, as mulleres vendendo os seus produtos, e seguimos con mulleres vendendo produtos noutro posto da feira con dúas feirantas que veñen desde Vigo, bueno, desde Galicia, como é Lingoreta. Bueno, eu teño a sorte de coñecer a Lingoreta desde fai moito tempo, son unha afortunada porque fun titora de Diana, da promotora, dentro do programa de axuda Semega da Xunta de Galicia, da Secretaría Xeral de Igualdade, e hoxe está tamén aquí acompañada de Sandra, que nos vai mostrar unha faceta de Lingoreta diferente, non? Que peso viñeche hasta Santiago, un día de choiva e un día medio raro, para decirnos que facedes e o ben que facedes. A ver, entonces contanos, Sandra. Bueno, antes de nada, gracias pola acollida, o esforzo por parte de todos para facer posible este evento. Hai que facelo, é moi necesario seguir promocionando a pesar das circunstancias. Entón, dende Centro Lingoreta, o que trouxemos foi o noso servicio de Lingoreta Empresas, e soa un pouco raro, porque Centro Lingoreta é un centro clínico, verdadeiramente. É un centro que ten 3 sedes en Galicia, que traballa con nenos con trastornos de espectro do autismo, TDAH, dislesias. Traballamos con xente que pasa por certas situacións mentais moi complicadas, máis nestes tempos. Entón, poderíase preguntar que fai aquí un centro, unha clínica, non? Que atende a persoas con este tipo de condicións, non? Con TEA, con TDAH, depresións, situacións mentais complexas, non? Pois a resposta é ben clara. Aquí Diana Lameiro, que é a directora xeral, no seu día topouse con que a mesma sorpresa de ter feito unha xestión responsable da súa empresa. É unha emprendedora no seu momento, ela estuvo participando en AGE duramente e conseguiuse recoñecida en 2 ocasións como unha das empresarias con responsabilidade social empresarial. E nos camiños da vida topámonos.
Entón, daí surdiu que en Centro Lingoreta podíamos ser un contaxio para outras empresas, pero non un contaxio na simple liña da produción, senón en valores que ahora mesmo a economía social está intentando contaxar a toda a tipoloxía de economía que existe no noso redor. E, efectivamente, desde Lingoreta, unha das cousas que queremos é contaxar deses valores da economía social. Daí xurde Lingoreta Empresas, que é un servicio que se expandiu a raíz desta reflexión que fixo profunda Diana, de dicir, eu quero contaxar o entramado empresarial destes valores que noto que faltan, que eu quero impregnar, quero contaxar, quero que vexan en nós un reflexo dunha empresa responsable, máis humana, máis cercana á persona, á sociedade e que aporta. Que facemos desde Lingoreta Empresas? Pois a ver, en Lingoreta Empresas partimos en primeiro lugar da necesidade de contaxar. Entón, o primeiro que se nos ocurría era ter que formar. Entón, dentro da área de formación, o que intentamos é tratar estes temas de igualdade, pero unha visión moi ampla. Non nos quedamos na visión limitada da igualdade, senón que queremos expandila en igualdade de oportunidades. Aproveitamos a nosa experiencia que temos con persoas en diversidade de condicións, a diversidade é unha esencia para nós, e cando facemos formación intentamos que a sociedade coñeza a diversidade que hai, por exemplo, en empregados, xente adulta, que poida ser que sexa unha persona con trastorno do espectro do autismo, como facilitar a inserción laboral, como non estigmatizar, non discriminar, senón ser sensible, pensar que esa persoa ten unha diversidade a hora de enfocar a vida, unha perspectiva totalmente diferente. Pois vamos ás empresas para que coñezan o trastorno do espectro do autismo. Ademais, en Centro de Lingoreta temos a unidade TEA, que nos axuda a canalizalo por aí. Outra parte que nos gusta tratar desde a formación é impregnar de responsabilidade social empresarial. Como sabe a economía social, a responsabilidade social empresarial camiña xunta e vai a contaxar nesas áreas de cuidado do medio ambiente, de cuidado da economía, unha economía ética, e no cuidado tamén da sociedade. E nas organizacións, para nós é moi importante cuidar desde dentro e cuidar cara fora. Entón, nese sentido, intentamos que na formación as empresas que nos contactan para darlle servicio se contaxen e entenden o sentido destas tres áreas. Tamén vamos na área da comunicación, que é importante que a xente comunique, e para empezar a comunicar hai que saber escoitar. Entón, como nós temos logopedas, psicólogas, pedagogas, aí vamos nós para formar as empresas para que non pensen que a comunicación é unha cousa sinxela, para nada, é moi complexa, é unha función que temos a nivel social con moito deterioro, con moito falta de cuidado a nivel das organizacións, e na economía social atopámonos un entorno de contaxio para mellorar esa comunicación, da que as empresas de tipo conservador teñen moito que aprender. E despois xa se nos ocurría, pois dixémonos, xa que non nos vamos a quedar en formación, que tal se axudamos ao entorno empresarial a saber planificar, a saber diagnosticar, a saber levar a cabo a creatividade de iniciativas, contaxear cas nosas propias, que na nosa página web poderedes ver a nosa pestañiña de RSE, onde, por exemplo, se trouxemos unha mostra, unha de tantas, dúas, mellor dito, se me permites. Pois vamos ver o stand, claro. Trouxemos unha mostra de portamascarillas. Por que se nos ocurriu a acción RSE de portamascarillas de polipropileno? Porque sabemos que o uso do plástico, o abuso do plástico no noso medio ambiente está afectando dunha forma crucial desde fai moitos anos xa. Queríamos dar un detalliño á xente, xa que estamos todos coa mascarilla, onde a poño, onde non a apoio, onde a vou deixar, higiene e demais. Dixemos, hai que facer un portamascarillas, pero non un calquera. Un que ademais sexa o máximo respetuoso co medio ambiente. Un detalle para as familias, os nosos pacientes que veñen á clínica e que se leve un recordo de nós. E levo o logo, claro. E levo o logo. E cumplimos coa higiene, non deixar a mascarilla en calquer mesa, silla ou apoiada en calquer lado. Ahora hai que pensar neso, na mascarilla no porta mascarillas. Efectivamente. E por outra parte, ocorreusenos empezar a utilizar a tecnoloxía, pero de forma cooperativa. É dicir, xa que ahora non podemos andar tocando os papeles tanto, non distribuímos tanto papeleo, os QR, que antes nadie lles facía nin caso. Quen lle iba a decir os QR? Quen lle iba a decir os QR alá polo ano?
Que tú tiñas o QR porque, bueno, instaláchelo porque, bueno, era algo que era moderno. Algún día... E despois nunca o usache na vida e agora... Pois agora os QR, sí. Pois nos ocorreusenos que, por que non, un centro como o Centro Lingoreta, contaxar a través de Lingoreta Empresas, a empresas que queren dar un maior servicio, máis responsable, que non perdamos o contacto con o noso cliente, facer uso de tecnoloxía amigable. Ti sacas a foto, que podes facelo a foto do QR, e sacas este catálogo resumidiño do que facemos desde Lingoreta Empresas sin ter a necesidade de levarte nada contigo. Claro, entonces a xente que nos está vendo, pois vai o código QR, que ademais temos na web a descarga en PDF e xa pode ver os servicios que presenta Lingoreta Empresas. Que acabas de describir tan magníficamente. Moitísimas gracias. Eu coñecía a faceta de Diana e de Lingoreta. Mais a clínica que, bueno, pero Diana era unha emprendedora que xa tiña un montón de mulleres, a maioría contratadas na súa empresa. E seguimos sendo mulleres. 18, 17. É dicir, que xa non é unha empresa pequena, 17 mulleres. Vale, entonces, claro, xo vexo que esa fonte foi vertendo hacia a parte máis empresarial, porque claro, eles coñecen problemas de, bueno, de TDAH, de comunicación, personas, conocen personas, casuas, a diversidade das persoas. Entonces as persoas estamos nas empresas, Xusto. a nosa diversidade, e vos recolledes a auga desa fonte que vertía tamén Lingoreta, que o nome de Lingoreta é moi galego, de Lingoreta, de tanto falar, lingo, darlle que dalle. Claro, e vexo que eso que necesitamos comunicar. Claro. Nos pasounos con esta feira, que entre que parecía presencial, parecía por streaming, moita xente non entendía moi ben como o 31, un sábado 31 con confinamento, facíamos unha feira. Entonces, a mellor non comunicábamos da forma xeitada. Eu estaba te escoitándote. Pode ser. Claro, hai que diagnosticalo. Hai que diagnosticalo. Digo, están aí xugándose a vida, en cambio, aquí estamos nun espacio seguro. Podedes ter o voso posto, non hai ninguén. Podemos chegar a moita xente. Exacto. Eu penso que é unha boa reflexión de cara aos tempos que veñen. Exacto, e a oportunidades, e non queixarse, que, bueno, está ben. Pero hai que poñer solucións. Hai que poñer solucións, que é o que estades ofrecendo ás empresas. Todos os días. As empresas, outra cousa, non pedarlle a cabeza para ter solucións para a sociedade, sin dúbida. Bueno, pois encantada de visitar o voso posto, que teñades moita venta. Gracias. Que para eso están as empresas. Sí. O que vamos facer é despois recoller un portamascarillas con máximo cuidado. Home, por suposto. Bueno, pois aproveitamos que estamos aquí no posto de Lingoreta, tanto con Sandra como con Diana, encantada de estar aquí e de que viñades desde Vigo, para darlle ese paso ao seguinte posto. Seguimos na Praza de Abastos, seguimos un formato presencial, online, streaming, ca Pedra de Santiago, e damoslle paso a un vídeo de Ronsel, que é unha fundación que tamén merece a pena coñecer, que está doutro formato aquí hoxe con nós. En la Fundación Ronsel trabajamos para acompañar a las personas en sus procesos de búsqueda, tanto en el ámbito de empleo como en el ámbito del autoempleo. Nos gusta pensar que acompañamos a la gente en ese proceso, que no la dirigimos, sino que la ayudamos a tomar sus propias decisiones y sobre todo también que entendemos este proceso como un proceso natural. Por eso Ronsel, que es una palabra gallega que significa estela, representa esa estela que dejan a los barcos al navegar, porque marca un rumbo, pero termina desapareciendo para que cada uno pueda elegir y decidir su destino. Además pones en valor tu experiencia, porque hay una cosa que te pasa cuando tienes al mentorizado delante, y es que tú ves sus dudas y te ves a esa edad. Y sabes cómo va a salir, sabes el final de la historia. Entonces sí que es verdad, entonces dices, nada, no, ese miedo quítatelo, y es facilísimo quitárselo, porque tú sabes que ese miedo no es real, o sea, tienes que analizar los riesgos, tienes que hacer muchas cosas, pero lo ves y te ves a ti y pones en valor tu trayectoria, o sea, pones en valor tu experiencia. Como mentor creo que pones en valor tus 30 años de experiencia, tus 40 y tantos años de vida, y ves que todas las experiencias que has tenido en tu vida te han servido para ser quien eres, tú. O sea, y entonces ser mentor te permite saber quién eres y eso además ayudar a otro. Entonces por eso te digo que es una experiencia que yo le recomiendo
Vamos, ya te digo, yo a todo el mundo, o sea que sí. La verdad es que el emprendimiento es eso, es como el camino. Tienes cuestas arriba, cuestas abajo, cuestas curvas para un lado, para otro, bifurcaciones que no sabes dónde tienes que ir hasta que alguien te dice o tú intuyes que tienes que ir por un lado o por otro